primeiro lugar, decir que hoxe é un día moi triste para nós. Acabamos de coñecer o falecemento do noso amigo e compañeiro Alexandre Sánchez Vidal e quero transmitir desde aquí toda a nosa solidaridade e un abrazo moi grande a toda a súa familia e amizades. En segundo lugar, decir que estamos aquí facendo un pouco o reparto para a campaña electoral das europeas e queremos poñer de manifesto que unha das grandes preocupacións que existe hoxe a nivel da Unión Europea e a nivel do planeta é o quentamento global. Ese quentamento global que se manifesta no cambio climático e que unha das súas consecuencias é algo que conocemos moi fondamente aquí no noso país, que é o aumento da frecuencia e da intensidade dos incendios forestais. E queremos tamén decir que se pode combatir o cambio climático creando empregos de calidade en base á agroecoloxía no medio rural. Nese sentido, queremos, en primeiro lugar, poñer encima da mesa a nosa proposta de que se faga un plan para crear empregos na agricultura, para instalar labregos e labregas producindo alimentos en todo o país en base á agroecoloxía. En segundo lugar, creemos que desde a política agraria común hai que facer un cambio radical das axudas e hai que establecer unha axuda para apoiar aos labregos e labregas que están traballando no medio rural ou que queiran iniciar a súa actividade. Unha parte da axuda da política agraria común que nos ciframos en 8.500 euros por persona activa que traballe na agricultura e a partir de aí o resto das axudas da política agraria común pois en base á propia actividade que se desenvolve. Para nós ese sería un paso moi importante. E en segundo lugar queremos tamén manifestar que o combate contra os incendios forestais tense que basar, como decimos, por un lado na creación da actividade agraria en recuperar o medio rural e por outro lado tense que basar en ter un servicio público 100% de prevención e extinción.